Programa patrocinado por Grupo Automoción La Junquera, Mamparas Rías Baixas, Neumáticos Tino, Autos Patiño Noia, Granitos Santa Eulalia. Presenciamos o seu nacemento. Creamos os mellores acabados, os deseños máis exclusivos e os poñemos nas túas mans. Por iso, ti confías en nós para coidar del. En Autos Patiño temos todo o necesario para a reparación e mantemento do teu vehículo. Autos Patiño, o teu coche sempre como o primeiro día. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiaronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides. En Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachadas, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balustrados. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Neumáticos Tino se une a la red Euromaster para darte el mejor servicio. Venta de neumáticos de las primeras marcas. Mecánica en general y electricidad. Atención a particulares, empresas de renting y profesionales. Somos servicio oficial de tacógrafos VDO. Elige Neumáticos Tino. En Noia, Ribeira y Santiago. Creciendo con tu confianza. ¿Eres transportista profesional? ¿Trabajas con tu coche? ¿Furgoneta? ¿Camión? Resolvemos todos tus problemas, de todo tipo y de todas las marcas. Arosa Diesel, los mejores especialistas en tacógrafos e inyección diésel. Grupo Junquera. Latero Primero, empresa líder no sector do mar. Actuacións de saneamento no litoral. Instalación, mantemento e sondeos de balizas, faros, flotadores e pantaláns. Reparación de bateas. Consulte o seu presuposto sen compromiso. Latero Primero, innovación e técnico ao seu servizo. Imagina a casa dos teus soños? En Serdeco facémola realidade. Encargámonos da xestión integral da túa vivenda. A nosa oficiña técnica e os nosos profesionais traballan coa tecnoloxía e os materiais máis modernos. Atención personalizada e seguimento diario da obra, porque facer realidade o teu soño é o máis importante para nós. Serdeco Contratas, servizos profesionais de principio a fin. Xa estamos de volta e, como saben, estamos hoxe falando de Rianxo. Acabamos de ter unha media hora sobre ese pasado, sobre o que foi esta última legislatura, estes últimos 4 anos de goberno, e vamos agora tentar mirar cara ao futuro. Que pode pasar en Rianxo despois desa cita coas urnas o 24 de maio? Entramos en aspectos económicos, en aspectos de servizos sociais, e por iso pregúntolle o número 2 da lista do Partido Popular neste Concello de Rianxo, cales serían as súas propostas en materia económica? Cales son os sectores que habería que tocar nesta legislatura? Bueno, o primeiro que habería que facer é sanear as contas públicas, que a pesar de que se presume de que está moi ben, a situación non é nada boa e hai que garantir a sostibilidade das contas públicas para ter capacidade de prestar servicios acaidamente. A partir de aí, eu creo que Rianxo ten que poñer en marcha un plan estratégico para dinamizar a economía e o emprego. Neste sentido, nos creemos que temos que reunirnos con todos os grupos sociais e económicos para poñer en marcha unha planificación estratégica que defina cales son as liñas nas que ten que traballar o Concello de Rianxo, nas que ten que especializarse o Concello de Rianxo, pois para garantir oportunidades precisamente aos veciños, para que non pase o que pasou pois nestes últimos anos, que Rianxo está perdendo poboación, para que non pase que a xente teña que ir a traballar a outros
concellos para que a xente veña a pasear e veña a mercar tamén a Rianxo e non faga que os de Rianxo pois van a outros sitios a facer. Entón, nese sentido, eso é o primeiro que temos que facer, sanear as contas públicas e poñer en marcha este plan de dinamización económica do emprego. Neste sentido, non se trata de ampliar o polígono industrial, senón, na medida do posible, pois enchelo e dinamizalo para que se asenten empresas e den oportunidades. Que habería que facer, que sectores habería que tocar en materia económica para desenvolver o Concello? En primeiro lugar, temos un polígono industrial que prácticamente collemos hai 4 anos con algunhas dificultades, faltáballe auga, faltáballe a luz, roubaron cable, faltáballe tamén o saneamento. Esas situacións resolvéronse axiña e agora xa hai 6 empresas, máis 2 máis, que veñen en camiño para instalarse en parcelas do polígono industrial. Non chega, evidentemente. Desde o Concello puxéronse en marcha tamén incentivos fiscais, reducindo, anulando de alguma maneira o ingreso que podía recibir o Concello para que tuveran bonificación as empresas que se instalaran nel. Creemos que é un bo camiño. Traballamos arreo tamén para corrixir unha eiva que tiña o polígono de Rianxo, que impedía que, por exemplo, unha empresa que se quixese instalar ali tivese acceso a fondos líder da Unión Europea, unha eiva que viña desde hai moitos anos e que ninguén se preocupou de anular e que fomos quen de corrixila, buscando tamén que efectivamente unha empresa que se instala ali pudera ter os mesmos beneficios por poñer un polígono cercano como é o de Noia. Tiñan unha eiva. Agora suprimíronse, agora poden acceder tamén a fondos líder. Estamos realizando campañas de promoción tamén do propio polígono industrial porque pensamos que é un dos eixes fundamentais. Todo investimento que podamos facer en publicidade, todos os contactos que podamos facer a nivel de portos de Vilagarcía, con quen temos falado varias ocasións, para que ofertasen o noso polígono como un referente, eu creo que son cousas positivas. Temos o marco feito, o polígono descansa. Fai falta tamén outro piar é a pesca. E a pesca venos demandando a que se faga o que estaba no plan de saneamento da Ría de Arousa 2009-2015. É necesario, indirectamente, se facemos investimento en saneamento en Rianxo e a administración competente executa o que ten que executar en Rianxo, redundará nuns mellores capturas por parte da nosa poboación e é fundamental, representa prácticamente o 10% dos beneficios, ou por así dicirlo, da riqueza económica de Rianxo. É necesario, polo tanto, que se invista en pesca para poder recuperar despois a nivel comercio, a nivel poboación, a nivel de emprego, as cifras de emprego, moitas están pola situación que ten tamén o mar neste momento na nosa costa. Mari Carmen, cales serían as propostas nesta materia económica do PSDG? Sí, a nós tamén nos parece que o polígono industrial é un punto moi importante. A pena é que tivera nacido cando naceu e ao mellor coa situación na que se encontra, porque realmente está moi ben situado, donde cerca da autovía, quero dicir, para min é un dos millores que se houbera hai 10 anos estuvera xa operativo, pois moitas das empresas que se situaron nos outros, no de Pobra e no de Ribeira, pois ao mellor teríamos nós. Aí tamén temos que dicir que non nos axudaron as institucións de arriba, pero, bueno, non se pode pensar no que pasou e agora temos que tratar de dinamizalo. Eu sei que están a facer dentro do goberno medidas de bonificación, medidas fiscais para animar a xente a que se estableza ali e que lle sea máis fácil pois comprar unha parcela, montar ali a súa empresa. Ao mellor tamén hai que mirar de... Hai xente que ao mellor ten unha idea interesante, un emprendedor interesante, pero non ten recursos nin para comprar a parcela, nin ao mellor para construir a nave ou a infraestructura que necesite. Así que ao mellor temos que falarlle ás instancias superiores a que nos axuden a que poda haber algunha parte do polígono onde poda ser alugada e ti vais ca túa idea, que realmente agora o que interesa é que salan ideas onde se poda generar traballo, porque realmente, se o pensas, se a xente ten traballo é feliz, e se é feliz, pois contribuye a que a sociedade sea millor. Tamén, eu diría que tamén é importante o saneamento. O saneamento, aínda que che parece que non influye, xa dicía Adolfo, está contribuindo a que a nosa ría non produza todo o que teña que producir.
realmente hai que facerlles ver ás institucións para que nos axuden con proxectos, porque as posibilidades económicas que ten un concello non é posible, pode facer algún fleco e algunha colaboración con veciños, pero necesita proxectos. Sí, despois falaremos concretamente de pesca, que ademais é un sector moi importante en Rianxo, pero o Partido Popular, que medidas levarían no seu programa para facer que puidese haber máis empresas nese polígono industrial? Partindo desa planificación estratégica na que hai que dar participación os outros grupos políticos e os sectores sociais, hai que buscar cales son as potencialidades, porque é evidente que Rianxo está no sitio privilexiado, está ao pé da Ría da Arousa, ten unha riqueza que deriva do mar impresionante, que evidentemente estou de acordo que hai que proteger e hai que adoptar todas as medidas, pois entendo que hai medidas que se poden tomar desde o goberno para fomentar isto. E unha das que se podería facer é poñer en marcha un viveiro de empresas, precisamente para axudar a aqueles emprendedores que non teñen un espazo para poñer en marcha a súa empresa, que probablemente non necesitan tamén no principio un espacio moi grande e demais, que o obteñan. En ese sentido entendemos que é interesante. Pero primeiro o que temos que ver é saber que queremos ser, en que queremos competir e como podemos facelo. Supoño que tamén en Rianxo, como na maioría de concellos, tamén haberá pequenos negocios familiares e autónomos. Habería algún tipo de medidas para axudarlles desde a súa visión de concello para as vindeiras eleccións? Ben, desde a visión do Concello sí que hai medidas, de feito levamos algunhas practicándoas, como é a conxelación durante estes últimos anos dos impostos municipais. A parte de poñer en marcha as bonificacións directas para novos negocios, sí que temos conxelado, pero conxelado non quere decir subir o IPC, senón nin o IPC, siquera, buscando tamén que haxe ese apoio. Rianxo móvese moito, eu decía antes, conforme se mova tamén o mundo do mar, non só, pero moito conforme se mova o mundo do mar e da conserva, onde temos unha das nosas principais riquezas. Si tamén comentar que respecto das naves se lle ten plantexado a empresa que xestiona o polígono, que é unha empresa pública, SEA, do Ministerio en parte e da Xunta de Galicia, se lle plantexou o das naves modulares para alugueiro, rexeitaron desde o primeiro momento por ver tamén exemplos como Catoira que as mesmas estaban sin vender. É dicir que sí que se ten plantexado, eu creo que Rianxo é sitio diferente e poderían funcionar o das naves modulares sempre que axustaron os prezos o mesmo que o propio prezo do chan público, que é necesario que continúen as políticas de rebaixa para conseguir, na medida do posible, que o chan non sexa un elemento fundamental que impida unha empresa de fora vir instalarse a Rianxo. Non chega coa bonificación do Concello, que son ás veces bastante xenerosa. Estamos falando de que igual renunciamos a 50 ou 60.000 euros se ven unha empresa de certa dimensión. Renunciamos ese diñeiro para que veña, é unha subvención, por así dicilo, indirecta. Nós tamén queremos e intentaremos poñer en marcha experiencias que se deran noutros concellos, como é da xeneración tamén de microcréditos, de que poidamos tamén potenciar económicamente, como se fóramos unha entidade bancaria, pero sin beneficio, buscando os proxectos empresariais novos e emprendedores de Rianxo que non queden sin esa fonte. Evidentemente, para iso, necesitábamos ser nós tamén solventes e poder destinar parte do diñeiro. Eu creo que a partir do ano que ven, sí que en sucesivos mandatos se poderán explorar estas medidas que leven a iso. E xunto a iso, seguir reclamando, xa digo, un chan máis económico. E antes, como saliu varias veces, teño que facer a precisión, que haxe un parque empresarial cheo, como é o da Pobra, non garante o debalo demográfico. É dicir, a Pobra do Caramiñal tamén está baixando en habitantes. É unha situación bastante máis profunda. Incluso concellos con certa solvencia, máis que Rianxo, están baixando en habitantes. O problema máis profundo non é Rianxo que baixe porque está nunha situación, non é verdade. A situación é global de todo o país e hai unha situación grave incluso que afecta a certas cidades e capitais de provincia. Entón, o problema é global e como global debemos resolvelo tamén. Nos facer os deberes locais, pero que estamos diante dun problema que afecta a todo Galicia moi serio de envellecemento xeneralizado da poboación. Sí,
quizáis vostede non sei se o di, porque no vídeo nos dicíamos que houve un descenso, pero nos en todos os vídeos que, unha maioría que estamos poñendo dos distintos concellos, efectivamente é bastante notable que hai un descenso en prácticamente todos, salvo algunhas excepcións. Falábamos, tamén saleu dúas veces o tema da pesca. Nos últimos tempos hai dous asuntos que lle competen a Rianxo neste caso, ou cos mariñeiros de Rianxo, digamos que teñen entre cella e cella, que por un lado o tema do xeito e por outro tamén se fala desa rexeneración dos lombos do Ulla. Non sei se isto pode servir de guía para o que vayan vostedes a decir agora, pero senón, cales serían as propostas para axudarlle a estes homes e mulleres do mar? Mari Carmen. Respecto dos lombos do Ulla, volvemos a estar relacionado co tema do saneamento. Fai anos, creo que agora está acabando as anualidades ás que iban destinado, había cartos de Europa para sanear as rías. Temos en Rianxo, por desgracia non é Rianxo só, porque hai cidades ou vilas grandes que están sin sanear, pero eso temos que saber realmente o que supón para o mar e para o que produce o mar. Hai que ter en conta que non só son obras para beneficiar e acomodar a xente das casas, senón que todo eso vai dar ao mar. O mar, eso come o todo e o que nos devolve non é positivo. Por eso, penso que o saneamento é unha cousa moi importante. Deberemos de loitar para que haxa un saneamento integral das nosas rías canto antes, e despois eu creo que, como antes, cando non había tantos verquidos, ela de por sí xa se irá rexenerando. Tamén ha de haber que innovar, que supoño que nese sentido tamén hai que facelo, ver de que maneira pode ser máis productiva esa zona, porque tamén temos que ter en conta que nesa zona en concreto, se un inverno chove moito, pois o que poda sementar ali ou o que se poda producir pois morre. Entonces tamén hai que ser conscientes da realidade. Non podemos domar a naturaleza, debemos adaptarnos a como é e volver. Propostas do Partido Popular en materia de pesca? Bueno, eu creo que o tema do xeito pois va por bo camiño. Neste sentido, entendo que tanto o goberno galego como o goberno español pois fixeron unha xestión pois bastante eficaz dentro a través da Unión Europea. Parece ser que pois está a piques de resolverse definitivamente. Como saben, o tema da prohibición que pesaba pois, sobre esta arte de pesca era nun contexto global no que se trataba pois, de impedir a utilización de artes de pesca que se consideraban especialmente agresivas, especialmente depredadoras neste sentido. Hubo que facer un esforzo efectivamente para explicar, para poñer en valor pois, o que é a pesca artesanal neste sentido, e eu creo que o Partido Popular fixo unha tarefa pois moitas veces calada, moitas veces a través da xestión dos despachos para intentar convencer, para intentar xestionar, e creo que a cuestión pois está bastante ben encamiñada, en moi breve prazo de tempo, pois vamos a toparnos coa noticia de que xa non hai ningunha espada de Damocles que se cerne sobre o sector. Pero xa houve que loitar moito de Rianxo. Por outra parte, estratégico para Rianxo, efectivamente. Pero xa non tiña por Adolfo. O principal programa ou a liña de programa é que deixen a xente do mar traballar, que deixen a xente do mar producir, que non se metan a legislar co que non debe ser legislado. A pesca do xeito e a pesca artesanal e o traballo que se fai na ría debería ser única e exclusivamente estar de man da Comunidade Autónoma de Galicia, que asumise as súas competencias en augas interiores, que non tuvese que dar contas a ninguén e facer o traballo que ten que facer, que é permitir que a xente poida producir. Esa é a primeira medida. Xunto a iso, falamos do saneamento, segundo elemento. Segundo e terceiro, unha política axeitada, ademais, de subsidios cando as circunstancias así o fan. A xente que foi fanar os lombos do Ulla se encontrou que, pese a promesa de que iban ter unha axuda diante da situación de esquilme total da zona, se encontraron de que foron
minguneados e que ao final o que foron promesas pois quedaron niso, en vas promesas, e se encontraron que non puderon ni siquiera ter o subsidio diante dunha situación catastrófica neste ano, pois polo que fora, que aínda está por decidir, e aínda están á espera de algunhas das medidas, como é da aparición dese pequena bacteria que tamén se fai hipótese de que poida tamén influir niso. Entón tamén é necesario que cando as circunstancias naturais así o provoquen, que sexan tamén os mariscadores, os xeiteiros, tamén obxetos e poidan eles tamén solicitar axudas ao subsidio, que non saian só axudas para desmantelar, para pechar a produción, sino que saian axudas para poder seguir traballando e que en época de penuria, en época de malas colleitas, en época de malas faenas, pois que tamén haxe unha política de incentivos. Nese sentido, eu creo que o labor do Concello, que non ten competencias en pesca, é estar sempre a carón da nosa xente e a carón da xente da pesca, porque Rianxo vive da pesca, sin pesca non se entendería Rianxo, sin xeito non se entendería Rianxo, e a primeira misión que debemos ter os poderes públicos, todos, é estar con a nosa xente. Unha última rolda que lles quería preguntar sobre o tema de impostos, de taxas municipais. Como están agora? Están ben? Na vindeira legislatura subiríanas, baixaríanas, deixaríanas como están? O Partido Socialista, que faría coas taxas municipais? Eu creo que había que tratar de mantelas como están, porque, aínda que hai que facerlles ver á xente que dos impostos é onde nacen o poder de maniobra dun concello, pois temos que tamén coñecer as realidades e ver que a xente tamén está nas súas casas como pode. Entonces, tratar de mantelos, a ver, xa que non se pode baixar, pois mantelos, e con que a xente vai vendo que cos recursos que ti tes, pois vaslle mellorando a súa vida, e eso, eu creo que hai que ir cara a un acercamento do cidadán á administración, que non vexa que a administración a veces está por amolar, senón que a administración, cando saca iniciativas, pois en principio é para beneficialos. O que eu buscarei será a cercanía, falar con eles, porque ben vedes que moitas veces tratas de facer cousas boas que no papel parecenche perfectas, pois a hora de aplicalas á realidade pois non son percibidas da mesma maneira. Entonces eu intentarei a cercanía, buscar a opinión do realmente que vai a sufrir ou a beneficiarse da medida, para que así, eu son das que digo que se estás implicado e o entendes, eres máis comprensivo e colaboras. O Partido Popular subiría, baixaría, mantería as taxas municipais? Pois mira, nos gustaría baixar algunhas taxas municipais, pero a situación económica que deixa o equipo de goberno que sae non vai a permitir adoptar unha medida neste sentido, porque acabamos de decir que é fundamental sanear as contas públicas para garantir a sostenibilidade dos servicios. Eso sí, sin desbotar que a medida que vai mellorando a situación económica, pois podamos establecer determinadas bonificacións para determinados colectivos que teñen especiais dificultades, ou podamos adoptar medidas pois de rebaixa puntual de determinadas tasas municipais, pero en principio non nos vai a quedar máis remedio, ainda que non nos guste, que manter a presión fiscal. Sí, candidato do BNG. Sí, a presión fiscal eu creo que é equilibrada conforme aos restos de parámetros de boa parte dos concellos da nosa contorna. Neste sentido, sí que queremos recuperar de alguma maneira a autonomía para rebaixar algúns, como pode ser o catastro o imposto de bens inmobles, que de alguma maneira sí que hai un coeficiente de multiplicación que ben estipulado polos orzamentos do Estado e que de momento non foi posible rebaixar. Sí, hai que buscar xustiza para facelos máis equilibrados, de tal maneira que os que máis teñen máis paguen, eso tamén o podemos conseguir, e tamén algún imposto en concreto, que xa digo, levamos varios meses tamén, ou perdón, anos, dous en concreto, onde non se subiu, nin siquiera o do IPC, pois tamén poidamos rebaixar para atender familias numerosas, que é o caso que se está pagando. A propia contribución este ano introducimos unha medida novidosa, que é aquelas zonas que non tuvesen servizo de saneamento ou abastecemento ou ambos rebaixasen hasta un 5%, establecendo tamén unha bonificación a domiciliación, e logo tamén sí que hai un imposto concreto que ten que ver co da auga, que sí que temos interese en rebaixar a cantidade que ten neste momento o mínimo e facelo máis equiparable co consumo, de tal maneira que os que máis consuman máis paguen. Neste momento hai un mínimo que se paga, en xeral, consumas ou non,
e ás veces non se chega a ese mínimo, a nosa pretensión é equilibrar e que sexa acorde co consumo real das vivendas, de tal maneira que quen menos consuma, pois efectivamente pague menos, cousa que ata agora non se realizou. Imos falar xa de servizos sociais, deixamos na medida que poidamos a un lado o tema propiamente económico e falamos de servizos sociais. Nesta materia, servizos sociais e sanitarios, cales serían as propostas de mellora do Partido Socialista de Rianxo? Realmente, no ámbito dos servizos sociais, unha eiva que ten Rianxo, pois é o que falábamos antes dese investimento do centro de día, porque nos parece que, non podemos comparar a unha guardería, pero hoxe en día casi sí, os que teñen a sorte de ter un traballo, sabedes cales son os horarios, que traballan tarde, mañán e noite, entonces é necesaria un espacio donde podas ir a traballar tranquilamente e o teu maior pois este ali nun sitio onde este coidado como se estuveran contigo. Unha das cousas que eu me gustaría diferenciar respecto dos centros de saúde, centros de día, é que ao mellor, xa que vamos casi a ser os últimos en que nos lo concedan, pois ao mellor pedir que ese centro de día sea especializado, donde ali teñas garantido que se o maior pois ten algunha minusvalía ou algunha enfermidade tipo Alzheimer ou Parkinson, pois haxa unhas medidas terapéuticas donde impidan que a súa evolución sea máis rápida ou incluso se poda parar. Eu creo que por aí deberíamos de ir e incluso desa maneira, pois moita xente dos outros concellos de arredor pois podería vir a Rianxo. Cales serían as súas propostas nesta materia de servizos sociais? Pois nese sentido, imos coincidir porque creemos que é unha prioridade e non o creemos nós, entendemos, fixemos unha prospección, entendemos que a maioría dos habitantes de Rianxo demandan que exista un centro para atención ás persoas maiores, para a prevención da dependencia, promoción da autonomía persoal. En este sentido, entendemos que ese centro pois está cercano. Visitamos recentemente a conselleira para plantexarlle esta demanda e a conselleira pois anunciou que na vindeira programación de investimentos pois vai a ter en conta a Rianxo, e Rianxo será un centro para atención aos maiores. Entendemos que isto é a prioridade, entendemos que tamén hai que avanzar pois nas políticas de igualdade entre homes e mulleres, todavía, aínda que se están facendo cousas, entendemos que o papel deste centro de información á muller ten que ir moito máis alá, ten que ir abarcando pois tareas de formación, ten que facer moitas campañas de sensibilización, porque entendemos que é unha cuestión fundamental. En este sentido, pois o centro de atención aos maiores tamén, aínda que non sexa así, pero precisamente vai axudar a moitas mulleres, porque o que iramos ou non, desgraciadamente, pois son as mulleres as que asumen moitas veces pois o cuidado dos maiores, pois entendemos que é un instrumento máis tamén o servicio da conciliación, pois da vida familiar e da vida laboral. Cales serían as propostas do BNG en servizos sociais? Entendo que o compromiso da conselleira é con independencia do resultado das eleccións, por lo tanto, vamos coincidir os tres e, efectivamente, desde esta cooperación honesta, entendo que é un traballo que vamos realizar os tres. Seguiremos ofrecendo os terreos ou a restauración da Clínica Vella para ese edificio, para o que queira a Consellería de desenvolver ali a terceira idade. Incluso, como oposición, se me toca xogar ese papel, en algún momento me toca falar con algún goberno amigo, comprométome tamén a pelexar polo centro de día, se non se consigue nun horizonte próximo, e ir a donde sexa, en favor deste centro de día. Eu non podo descoidar tampouco un centro social, que Rianxo non o ten tampouco. Así como contribuímos a pagar os centros sociais de toda a comarca, Rianxo precisa un centro social, compramos neste momento de grande penuria un edificio, o antigo liceo, con 3 plantas que esperamos poder restaurar e dotalo de equipamento, que tamén foi unha consellería buscando ese ascensor para resolver problemas de accesibilidade para un centro social que é máis usado seguramente pola poboación maior, porque o centro de día ao final son 40 prazas aproximadamente a media, pero este centro de día pode ser un centro de dinamización da vellez completo para señores ou señoras ou persoas que son máis ou menos válidas. Ese é un centro que xa está comprado polo Concello, que agarda única e exclusivamente por un tema de accesibilidade que poidamos dotalo dun ascensor para garantir que se poida reconvertir
vamos poñer personal a abrilo, a funcionar. E logo tamén a cooperación honesta tamén coa Xunta para tamén, se é necesario, buscar terreos para unha residencia. Eu creo que Rianxo é un paraíso, é un sitio ideal para ter tamén unha residencia da terceira idade e que poida vir xente de todos os lugares de Galicia, como pasa en outros concellos, a ter o seu lugar de residencia final e ali nese espazo. Esa cooperación, esa honestidade na cesión e colaboración con outras administracións, ofrecémola para tamén traballar a ofrecer terreos para un centro de unha residencia de terceira idade. Voulles dar un minutiño máis a cada un, se queren facer algún apuntamento máis sobre esta situación, servizos sociais, infancia, xuventude, maiores, como xa falaron do centro de día, se cadra, teñen outros aspectos. Que non nos esquezamos do resto da poboación, porque realmente hai que pensar en todo. Os nenos, ahora, ca gardería, entendemos que temos bastante cuberto a súa atención, aínda que a veces hai xente que queda sin plaza, pero preocúpame tamén os xóvenes, os adolescentes, no que ti vas e ves os resultados e a maioría non son bons. Entonces, aí tamén ao mellor hai que facer algunha iniciativa de ver que problemas poden ser, porque non é problema de que non sean intelixentes, senón de falta de motivación. Eu non me gustaría botarlle a culpa a nadie, pero ao mellor o sistema educativo tamén ten algo que facer, intentar motivar a xente. Eu son da opinión de que sí que na escola deben de aprender contidos, pero deben de aprender a sacar o que levan dentro, por suposto, porque non nos olvidemos que dentro de nada serán eles os que teñan que gobernarnos. Entonces preocúpame esa parte donde non vexo que haxa moitas nin unha nova lei de educación, sei que non é a nosa competencia, pero ao mellor si dentro do Concello temos que facer ruído e unirnos aos pais para poder avanzar nese sentido. Unha última intervención neste capítulo de servizos sociais, se quere apuntar algo sobre xuventude ou sobre... Primeiro sobre os cativos, pois o que puxen de manifesto antes, o estado lamentable no que se atopan os parques infantís, creo que hai que facer pois un investimento importante neste tipo de equipamentos, hai que revisalos, hai que adecualos á normativa e hai que facer máis. Por lo que respecta á mocidade, pois creo que hai que poñer en marcha unha política integral pois de apoio á mocidade que comprenda desde os aspectos educativos hasta a utilización do ocio e que tamén promova a participación da mocidade pois na vida pública, na vida municipal. Entendemos neste sentido que queda moito por facer, hai que poñer en marcha iniciativas pois que promovan a participación dos mozos pois na vida pública e o imos a facer e entendemos tamén pois que hai que dedicarlle un espacio para eles que tamén comprenda a utilización do ocio. Neste sentido, pois tamén, aínda que non é só para a mocidade, entendemos que hai que promover un estilo de vida saudable e neste sentido pois vamos a propoñer a mellora dos equipamentos deportivos, a redacción dun plan pois de equipamentos deportivos para Rianxo. O BNG que Basicamente, hai varias solicitudes que temos feito para que Portos de Galicia, no caso concreto de Rianxo, Vila, nos cedese unha parcela que está a carón do auditorio que nos queríamos convertir no referente para un aparcadoiro, pero tamén para un espazo de deporte da mocidade. Estamos usando basicamente as pistas do Colexio Castelao, son insuficientes para o que é a demanda na nosa vila, e ali queríamos concentrar e que nos cederan o espazo para poder realizar un gran parque donde houvese canchas deportivas, skate park, e tamén pensando un pouco no ocio da mocidade. Neste sentido tamén decir de que a asignatura no ámbito do deporte se leva feito un esforzo importante por manter as subvencións ao longo destes 4 últimos anos, dándolle subvencións ao deporte, que seguramente é necesario tamén invertir máis en política cultural, tamén en asociacionismo, tamén noutras materias que evidentemente é fundamental no ámbito deportivo, buscando tamén esa complicidade. Comparto tamén o tema das axudas e necesidade de invertir máis en parques infantís, é unha carencia, é un problema que hai. A Xunta de Galicia xa hai anos que abandonou totalmente as axudas que tiña e que daba para incentivar o cambio á súa normativa, e neste último ano tuvemos a oportunidade de invertir a través da Mancomunidade de Arousa Norte 50.000 euros nunha área recreativa de Taragoña, que creo que é un modelo a seguir. Están previstos cos remanentes da propia Mancomunidade
crear 3 parques máis para ilos adaptando a normativa, pero é necesario un esforzo, desde logo, moi grande económico, de aproximadamente entre 50.000 euros anuais para poder ir progresivamente parque a parque cambiándoos e tamén cambiar o criterio e priorizalos, primeiro dos colexios, das zonas das unitarias e evitar tamén esa proliferación de mini parques que ao final quedaron absolutamente estragados. Ir a parques máis amplios, dotados e axeitados a normativa, ese é o noso criterio. Pois moi ben, quedan explicadas as posturas dos 3 partidos políticos nestes aspectos relacionados coa economía e co benestar social. Facemos aquí outro breve alto no camiño, esa pausa publicitaria, e regresamos xa para abordar o que será a recta final deste Rianxo, deste debate sobre o Concello de Rianxo. Ata agora.